Gracias, presidente. Realmente decepcionante. Realmente decepcionante a súa frivolidade cando fala de algo tan serio como é que os salarios galegos non dan para vivir as familias. E vostede me fala de rozas. E que máis dá se ao final só van a contratar homes e as mulleres estarán contratadas para limpeza. Ese é o problema, que as mulleres se lles nega o acceso a postos de traballo cualificados. Son moitas menos, inda que teña máis formación. Ese é un dos problemas. As mulleres, o 61%, traballan no sector servizos, é dicir, no sector peor pagado, con menos salarios e menos dereitos. Ese é o problema. Lle pregunto, que vai facer para cambiar esa realidade? Di que vai haber unha reunión coas organizacións sindicais e empresariais para chegar a un acordo, algo que o Partido Popular votou 3 veces en contra a iniciativas desta parlamentaria pedindo esa intermediación entre patronal e sindicatos. Pero ademais me fala vostede de que o problema das mulleres é que temos a maioría dos contratos a tempo parcial e o goberno non ten nada que ver en esa política. ¿Por qué en Galiza temos esos salarios de miseria? Me da igual o plazo que vostede colla. Colla o que máis lle convenha, o resultado é sempre o mesmo. Os galegos e as galegas somos máis pobres que o resto do Estado. Os asalariados e as asalariadas galegas cobran menos que no resto do Estado. Non vou xogar con esas cifras. Lle estou preguntando que medidas a curto, medio e longo plazo vai tomar para acabar con esta discriminación salarial. Está vostede disposto a incentivar entre patronales e sindicatos convenios galegos que respondan ás necesidades galegas e que equiparen o salario dos galegos e as galegas a media estatal? Non pode ser que vostede me diga que a maior fenda salarial, que temos a menor fenda salarial entre homes e mulleres, porque somos as mulleres galegas as que temos os menores salarios e que cobramos, inda que a fenda salarial sea un punto menos que a media do Estado, o ser os salarios dos homes xa menores que os salarios do Estado, os salarios das mulleres son patéticos. E iso nos condena a ser ancianas pobres, a ter pensións pobres, porque ademais temos maior esperanza de vida. Señor Feijóo, dende logo, me parece indignante que vostede responda isto á clase traballadora galega. Nada máis. Gracias, señora Martínez.